Ben, pois nada, moi bo día a todas e a todos. Convocamos roda de prensa para, en primeiro lugar, pois, bueno, amosar a satisfacción en canto a que no Vicente curso escolar xa rematado, os comedores escolares pois, funcionaron ben, acolleron todas as solicitudes que se fixeron, podemos rematar o curso dunha forma eficaz, con boa acollida. Considero no marco xeral da situación na que se desenvolveu este curso. Nese sentido, pois, quero expresar o meu agradecemento a todo o persoal, tanto técnico como administrativo, que estivo detrás do seguimento e do cuidado do servizo, así como o propio persoal que estivo ao cargo do desenvolvemento do mesmo, especialmente aos coordinadores e monitores que o desenvolveron especificamente en cada un dos centros escolares onde se presta o servizo. Chegados a este momento, toca facer unha nova convocatoria para preparar o curso que ven, empezar as familias a apuntarse ao comedor. Por iso, hoxe luns aprobouse en Xunta de Goberno Local a convocatoria cos prazos para apuntarse, que van ser do 30 de xuño deste mes ao 14 de xullo, inclusive. Se antes todas as familias tiñan que facer unha solicitude administrativa para apuntarse ao comedor, neste curso só terán que facer aquelas persoas que sexan de nova incorporación, porque aqueles que xa veñan facendo uso neste ano, partiremos do registro que temos e simplemente se terán que inscribir na nova forma de seguimento, control e execución do servizo, que será unha aplicación chamada ColeChef, a través da cal se poderán registrar e apuntar os días nos que desexan facer uso do servizo e as características que o precisan, o número de días, os servizos exactos que precisan. A partir de aí, con eses datos, poderemos armar un pouquiño o servizo. Temos que ter en conta que neste momento tampouco temos exactamente cales van a ser os decretos que van a regular os servizos de comedor, no sentido de distancias, protocolos que dependen da Xunta de Galicia e que neste momento todavía non están fixados. Temos a tranquilidade de que neste curso podemos dar cabida a todas as solicitudes e esperamos que sexa así tamén para o curso que ven. De todos os xeitos, precisamente en previsión, a convocatoria inclúe un sistema de prelación para poder, no seu caso, facer un cribado por prioridades de cada unha das solicitudes. En todo caso, no seu momento, ao chegar o momento de execución en setembro, pois, igual que os directores no curso anterior, en xeral, a comunidade educativa fixe un esforzo para facer as adaptacións necesarias dos espazos para poñer en marcha o servizo da forma máis eficaz posible, faremos ese mesmo esforzo entre todos para dar a mellor acollida posible, tendo en conta cal será ese contexto sanitario de protocolos, de normativo, para o mes de setembro. Ben, nese sentido, o marco xeral no que nos imos a mover. Esta información daráse detallada, explicitada, tanto a través da web municipal como a través dos centros, os que remitiremos toda a información para que o trasladen a sí mesmo ás familias de Santiago. Seguidamente, voulle dar paso a Patricia Fontaíña, que é xerente da empresa de alimentación saludable, para que nos comente un pouquinho en concreto cal vai ser esta aplicación de ColeChef, que vai a ser un método polo que as familias se van a apuntar ao servizo a partir de agora. Moitas gracias. A ver, a aplicación ColeChef é unha aplicación que consideramos que é unha ferramenta moi potente de cara a todos os nais e pais daqueles usuarios e usuarias que van ser do próximo curso, tanto no servizo de almorzos como de xantares. A idea é que todas as familias tengan unha ferramenta a súa disposición onde sexa unha forma directa, sinxela e áxil de poder contratar, modificar e variar todas aquelas necesidades que poidan ter ao longo do curso escolar. Nesta aplicación poderán ver todos os menús que estarán a disposición de cada un das familias, en función da dieta que teñan os seus fillos e fillas e que teñan previamente, lóxicamente, informados. Tamén poderán ver un recomendador nesta aplicación, tanto de almorzos como de ceas, onde terán explícitamente os ingredientes, alérxenos e composición de todos os platos.
Poderán tamén ver toda a contratación que tanto os nais como os pais fagan dos seus fillos, contratación que pode ser igual, deixala estándar todo o curso escolar, ou que poderán variar mes a mes en función das necesidades personais de cada unha das familias. Estas modificacións poderán facerse antes do 25 do mes anterior, encaminado ao seguinte mes, e poderán ser variadas tantas veces como as familias desexen. Poderán verse tamén todas as actividades que se poidan desenvolver en cada un dos centros, cada un dos servizos, e que, lóxicamente, estará en consonancia con a entidade contratante, neste caso o Concello, de cara ao que se vaya a colgar nesta aplicación. Dentro de todas as xestións diarias que os pais poidan facer, tamén poderán comunicar unhas non asistencias e, polo tanto, non se fará o cargo dese día comunicado en tempo e en forma, ou asistencias puntuais chamadas como esporádicas, sempre e cando o protocolo COVID que poida vir de cara ao curso que ven así o contemple e así nos deixe. A idea de que as familias poidan visualizar e ter no seu móvil unha app directa para os servizos de almorzos e de comedor, tanto para Android como para iOS, o que queremos é que se poidan ter unha información fiable, directa e, sobre todo, rápida, tanto nun sentido como noutro, porque eles o poidan ter e porque nos lo poidan comunicar a nós como empresa. Os pais tamén poderán, nesta aplicación, ver todos os recibos mensuais dos servizos que tiveron contratados e que, polo tanto, foron cobrados, lóxicamente. Estes recibos que poderán ver na aplicación serán de meses anteriores, tanto dos servizos como de almorzos como de ceas. E a partir de aí tamén poderán, lóxicamente, modificar ou cambiar todos os datos persoais ou cualquera cousa que, en principio, queiran dar comunicación á empresa. Como ben decía Rubén, vanse facer dúas modalidades básicas de inscripción, unha para os novos usuarios, é dicir, aquel neno ou nena que xa estivera asistindo tanto a almorzos como a xantares de cada un dos seus centros educativos. O único que vai ter que facer é descargarse a app, introducir o seu DNI e a dirección de mail que teñan informado de cara á empresa e accederán directamente a todos os datos persoais que xa teñen facilitados, podendo cambiálos ou modificalos se así o desexan e, a partir de aí, contratando o servizo de cara ao próximo curso. A gran diferencia con respecto a usuarios e usuarias novas do servizo, sobre todo encaminados aos nenos de 3 aniños, terán que, lóxicamente, inscribirse polo registro e, a partir de aí, descargarse igualmente a app co código do seu centro e introducir todos os datos, porque para nós, lóxicamente, un usuario ou usuaria nova e non temos absolutamente nada deles. Pero, a partir de aí, funcionarán con completa normalidade e poderán acceder a todos os servizos que a app lle presta. Bien, moitas grazas, Patricia. Esquecíse dicilo, pero seguramente se non iba a ser obxecto de pregunta, os prezos públicos son os mesmos que se veñen prestando nos anos anteriores. Non sei se hai alguna pregunta. Son os prezos dos anos anteriores. 4,50 para comedor e 1,94 para almorzos. Para almorzo. 1,50 para almorzos. 1,94. 94. Non sei se podemos falar de cantas prazas vai haber ou cantas hubo no ano pasado na rede de comedores. Se prevé aumentar. O que sí que podemos decir é que hubo unha media aproximada de 655 usuarios este ano e hai volume para atender a máis usuarios. É dicir, cos protocolos que hai agora mesmo vixentes. Se ben é certo que se vexen os récords históricos, digamos, de usuarios, cos protocolos vixentes non daría para atenderos, porque falamos de 900 usuarios e que as restriccións de distancias e os espazos disponibles non daría. De todos modos, hai que saber cales serán os novos protocolos. No seu caso, unha vez os saibamos, analizar os espazos disponibles, ver cantos usuarios existen este ano en cada comedor, porque cada centro ten unhas instalacións moi distintas, moi particulares, e onde se foron habilitando os espazos para prestar o servizo de comedor que non teñen ni as mesmas dimensións ni están pensados igual para a matrícula en xeral do centro. Pues, a partir de aí haberá que facer as adaptacións pertinentes. Este ano pode se facer perfectamente, todos os usuarios terán cabida e para o ano que ven pois, faremos o mesmo. A
idea é, por suposto, intentar garantizarlle prazas a todos os usuarios e, nese sentido, que as direccións dos centros ver que distribución de espazos pedagóxicos, de espazos para estes servizos complementarios é preciso facer. Entendo que, claro, os comedores teñen máis demanda que outros, non? Claro, depende, cada centro ten unha matrícula distinta, os centros de Santiago teñen tamaños moi diversos e nese sentido, claro, tamén teñen demandas de comedor distintas. Dos máis grandes, por exemplo, serían o Quiroga Palacios, por exemplo, ou o Ramón Cabanillas. Tamén hai outros máis pequenos onde tampouco habería igual tanta marxe. Por exemplo, o Raña Fabiola, que é un centro pequeno, pero tamén é pequeno espazo de comedor. Entón, aí facer unha adaptación dos espazos tamén pode plantear algún problema. Neste ano, puidose atender a todos os usuarios e intentarase, en diálogo cas direccións dos centros e ca Consellería, facer o mesmo para o ano que ven. En principio, temos esa tranquilidade de que este ano foi posible, pero tamén é certo que hai un factor positivo e un negativo para o ano que ven. O positivo, estamos nun contexto de saída da pandemia que probablemente implique ter uns protocolos máis laxos, porque será posible telos. Por outro lado, estamos nun contexto de reincorporación ao mercado de traballo, de reactivación económica, no que probablemente máis pais soliciten comedor. Entonces, a partir de aí, das solicitudes que teñamos, dos protocolos que existan e das adaptacións que consigamos facer en colaboración coa Consellería, pois poderemos definir cales son as necesidades e actuar en consecuencia. Tamén indicaron que as familias van a ter información, cumplir información na página web do Concello. Hai un banner específico na página web onde aparecerá toda a información que lle poda resultar de interese ás familias, vale? Tanto a información xenérica do programa, pero sobre todo tamén o que lle pode interesar en este momento que é a modalidade de inscripción, non? Insistimos moito no tema da inscripción a aquelas familias novas, que as familias, como vos dicíamos, que xa están utilizando o servicio, simplemente teñen que activar a aplicación, a app, pero no caso das novas sí que é moi importante que fagan a tramitación administrativa para que queden registrados como tal no servicio. E aí tamén van as autorizacións e toda a asignatura electrónica das familias para que podamos activalos como tal no servicio. O segundo paso sería, unha vez están xa inscritos, pois a darse de alta na aplicación. Entón, que creemos que o banner va a ser tamén un elemento importante para poder visibilizar toda a información que se genera ao programa e que, bueno, que poda servir un pouco de guía para que todo teña esa información. A partir do mércoles, que o día que se abre o plazo, estará volcada toda a información disponible para todos os usuarios que as que desexen. Pregunta Patri da COPE: cando estiman que os novos usuarios recibirán confirmación da admisión? Pois aí van a ser admitidos todos como usuarios, e todas as solicitudes se van a recibir, todos os que sexan teñan unha matrícula no centro van a ser admitidos a partir de aí. Este ano temos eso, asegurar que pudemos admitilos a todos, no sentido de que todos tiñan un sitio disponible. Haberá que saber que protocolos temos e que usuarios para planificar xa en agosto, setembro, cal vai ser. Pero, bueno, eu creo que en setembro normalmente nunca hai un elevado volume de usuarios do primeiro tempo. Eu creo que non imos a ter un problema de inicio nese sentido. Sin embargo, haberá que ir evaluando ao longo do ano, porque probablemente se produzan incorporacións sucesivas, segundo se vai reactivando a economía, ver como evolucionan os protocolos para poder seguir mantendo esa disponibilidade de sitios. Entendo que o servicio, bueno, corrixenme se non, gana un pouco en flexibilidade, porque se podes modificar a través da aplicación pois en función de cando de mes a mes se ven un horario urso, entendo que esta é unha novidade, ou non? Sí, sobre todo entendo que gana en informatización. Eso dalle tamén máis seguridade ás familias a hora de ver o que están contratando e tamén de facilidade de seguimento para o propio servizo. Hai que pensar, ademais, que a principio de curso, que cando fan a solicitude no mes de xullo, ás veces contratan ou tiñen intención de reservar un tipo de servicio en uns días concretos que mellor despois en setembro ou outubro eso se cambia. Entonces, a aplicación que ten a virtualidade é que podes de alguma maneira transparentar en todo momento que é o que tes contratado, que non haxa confusións, es que eu en xullo reservei isto, pero despois en setembro cambiei. Entón, de alguma maneira queda clarificado, en todo momento se pode ver o que eles teñen contratado, que ás veces nin as propias familias saben concretamente que é o que pediron no seu momento, non? Porque mellor as circunstancias cambiaron
E entón, pois, esa é un pouco a aplicación, é para que en tempo real se saiba realmente o que teñen pois, contratado no servicio. Vale? Efectivamente, nese sentido, como teñen ata o 25 do mes anterior para determinar que servizos van a ofrecer, van a ter hasta o 25 de agosto para, unha vez registrados na aplicación, determinar exactamente que servizos necesitan cada unha das familias, porque probablemente, é lógico, neste momento hai moitas familias que hoxe en día teñen unha previsión e que en agosto ou setembro será outra. O que imos a determinalo é que a previsión definitiva, que a previsión que teñamos no momento pois, da incorporación, que é cando vamos a ter o dato de que servizos nos están a pedir as familias usuarias. Pregunta Cris, de Radio Nacional, cales serán os criterios de admisión no caso de que haxa máis demandas de oferta de prazas? Pois a prelación está establecida polos, en primeiro lugar, os bolseiros, as familias que durante o tempo do servizo ambos titores, proxenitores ou proxenitores teña necesidades laborais xustificadas que non les permita acudir, por lo tanto que acrediten unha necesidade de conciliación, familias monoparentais, despois xa por réxime de uso os usuarios fixos e dentro dos fixos os que pidan máis días que outros usuarios e, en último lugar, os usuarios que fagan un uso puntual. Alguna máis están escribindo, diría, por aí, non? Nada máis? Bueno, pois moitas grazas por vir, por asistir á roda de prensa. Un saludo e moitas grazas.